Pois sí, como nos dicía Belén, nestes medios litorais as condicións para a vida das plantas e de todos os organismos en xeral son moi complicadas. Para enfrontarse aos fortes ventos reinantes nestes espacios, moitos vegetais teñen o que os científicos chaman un crecemento pulviniforme, é dicir, crecen con pouca altura e cunha forma máis ou menos hemisférica, como densas almofadas para presentar a menor resistencia posible á forza do vento, como pasa ca herba de namorar, que podedes ver na nosa viaxe pola contorna da Torre de Hércules. As plantas que temos aquí tamén teñen que soportar unha forte insolación, polo que posúen frecuentemente pilosidade e cutículas grosas con ceras, algo así como a súa crema protectora, e predominan as cores verde claras, griseiras e brancas que reflicten a luz. Como ademais, nestes ambientes tamén hai elevadas temperaturas e escaseza de auga, especialmente nos meses de verán, as plantas tenden a ter follas pequerrechas ou prácticamente inexistentes para non perdela por evaporación e raíces longas para pescudala. Por outra banda, os vegetais destas zonas teñen que tolerar unha forte salinidade. Algunhas poseen incluso glándulas para eliminar ese exceso e moitas acumulan auga e outras sustancias para baixar esa concentración e para a regulación das sales. Por último, as plantas tamén teñen que adaptarse a un sustrato móvil, as areas, de aí que en moitas ocasións as follas estean reforzadas con fortes cutículas e teñan longas raíces. Así que seguídenos nesta viaxe na que vos imos a mostrar todas estas maravillas in situ.